momento grave. Cal é o máis grave que atopan estes orzamentos? O máis grave é, primeiro, que son todo mentira, que se fai un exercicio de simulación análogo aos que se facían de simulación de enxeñería contable e financeira, que precisamente foron os artificios que den lugar aos bracos negros no sistema financiero a todo o que hoxe padecemos e, polo tanto, que estivo nos mecanismos causantes da traxedia, da crise, da gran depresión que paga toda a cidadanía. Faise exactamente o mesmo orzamento. Se unha mostra é cando din que aumentan precisamente o que se destina a gasto social, cando a realidade é toda contraria, porque demoucase, por exemplo, en todo o que son dotacións para combater o paro, para a promoción do emprego, en todo o que son os servicios sociais e públicos básicos para a cidadanía, demoucase atrozmente no que é cultura, demoucase tamén enormemente no que é investimento público, xa que din que teñen que queren reactivar a economía, así non se pode facer. Por lo tanto, é unha falacia convertida en exercicio contable. Eso é o máis grave nunha situación como a nosa, onde do que se trataría sería precisamente de practicar unha política orzamentaria que fose na liña do keynesianismo, por exemplo, a famosa tese de Keynes de facer a eutanasia do rendista. Faise do contrario: o 10% superior da pirámide social, da pirámide de ingresos económicos, resulta que fai un gran negocio con esta crise, e o 90% restante está unha situación cada vez máis grave, máis precaria, e con aumento dos índices de pobreza, e o goberno, en vez de contrarrestar iso, pois agrava. E por outra banda, a política de redistribución da renda, que precisamente aquí faise unha redistribución cara arriba. Iso convertido nunha falacia, mentira, mentese tanto nos documentos do memoria dos orzamentos, canto nas propias prescripcións verbais, como a que fixo hoxe a comparecencia conselleira, pois convirte isto nun exercicio de fariseísmo, de filisteísmo, por tanto, de unha actitude de engano alevosa.